creo que era Gloria Fuertes que dicía o de que o precio da liberdade era a soidade. Eu non o creo. Eu son libre, exerzo a miña liberdade. Nos últimos anos amoseina dunha forma máis pública, o cal non quere dicir que eu, en esencia, xa era isto, pero sempre versión mellorada, como os Pokémon, evolucionando. E non me sinto soa. E a veces esta soidade física que aparento, non? Que me gusta moito cando me din que ti és moi solitaria, porque solitaria parece máis bonito que ai, pobriña, está soa. Pero eu emocionalmente non me sinto soa, eu emocionalmente síntome moi arroupada por persoas que nestes últimos anos e con todas estas cousas que pasaron decidiron quedar. E síntome, ademais, arroupada por persoas libres. Ou seja, que dende a súa liberdade foron quen de ver que eu tamén era unha persoa libre e abrazaron todo iso. Iso é moi bonito. Por iso o Big Water. Estaba eu aí, Big Water, sí, e todo se recolocou. E iso é que non estaba eu aí Big Water nunha colchoneta cunha caipiriña. Era Big Water, que duro é todo. É que me dá sempre moito medo este discurso do japismo, é que parece que un chega aquí pim pam fora. E que ademais, precisamente, isto non se pode comprar. Dá igual que pagues o mindfulness e vayas a terapia incluso, que eu fixen terapia nestes anos, porque houve momentos que me costou moito xestionar a dor, unha dor fonda, que non era quen de xestionar, sostida no tempo. É dicir, non me gusta con isto, que pereza, mira. Sabes, non, se fora tan fácil como ir a comprala, ya pedía un préstamo, xa o iría pagando, sabes? É complicado. A min, claro, gustaríame poder dicirlle a todas as persoas como se fai, pero eu só podo explicar estas cousas básicas, non? De como tens que ubicarte na vida. Isto interiormente traballo, claro. Oxalá puidese. As persoas que se manteñen cerca de min, eu creo, bueno, non o sei, hai persoas que me recoñecen moitas veces ese, non? Hostia, pero que ti eres unha persoa que chegou a un nivel de conciencia de todo, de conciencia e de consciencia, de comprensión, e recoñécenmo, e nese recoñecemento eu creo que vai implícito que lles sirve, non? Que, ou seja, se eres capaz de ver a fundura que hai no meu pensamento e no que eu digo, está claro que lle vas lo querer para ti. E claro, este tipo de persoas pois tamén teñen fundura e tamén hai un aporte de volta. Por iso eu digo, eu non me sinto soa. Eu síntome moi arroupada emocionalmente por persoas que teñen esa fundura, esa capacidade, están aí a un nivel onde o intelectual e o emocional vai acadando ese equilibrio. Isto é moi importante, porque é o que digo eu. Hai moitas persoas que intelectualmente poden comprender todo isto. Hostia, somos dunha xeración de persoas superformadas e persoas lidas, daquela intelectualmente podes entender moitas cousas.
Pero logo hai que poñerse á altura diso, no día a día, en como elixes vivir, en como elixes ser, sí? E aquí moitas veces hai unha descompensación, claro. Eu, para min, teño unha soidade, non? No que socialmente se ve, pódese considerar que estou soa, porque eu separeime no ano 18. Hostia, son idades que non, sabes, non estamos todos aí de luns a venres imos ao instituto e o venres á noite xa saímos, non? E xa todos temos os exames nas mesmas datas, isto non vai así. Quer dicir, cada un tá a súa vida e ten os seus dramas. E uns traballan, que sei, nunha empresa que a carga de traballo é no verán e outros daquela. Sí, pero que a sociedade entende, ao mellor son unha persoa moi soa. Supoño que se ve que hai pouco dixo mo alguén, non? Pero é que a xente tamén te ve desde a súa percepción da vida. Que eu nas redes, que transmitía algo como moi guai, pero que soa, sabes? Porque eu non me sinto soa. Eu teño estado moito máis rodeada de xente e ter persoas de par que se supoñía, sabes? Que estaban por min e que me entendían e que lles importaba e sentirme moi soa. E agora non. Soa, claro. Hostia, pero é que aquí diste. Claro, que ti vas ca túa pandillita ao teatro e pódelo contar e subir os stories no Instagram. Eu vou soa ao teatro e non, que fago? Non o comparto porque é unha vergonza. Pois a mí non me dá vergonza ninguna. É dicir, é que isto hai moitos anos que o teño. Digo, eu para ir ao teatro, voume sentar ali, hai que estar calado, xa miro, xa me basto. Que sería moi guai ter despois alguén para tomarlle unha caña? Bueno, sí. Sabes? Todo na vida non se ten. Que eu estive casada e divorciei-me, sabes? E non foi por un exceso de felicidade, como o resto. Daquela, só está ben, é isto, vas só ao teatro, marchas só a 3 ou 4 días que tes libres, pois iso, colles por aí un hotel e piraste 3 ou 4 días a... Pero eu isto sempre o vivín que eu viaxei moito por traballo, co cal xa desde moi nova te faz, bueno, con 23 anos, marchei vivir soa, ascenderonme na compañía e marchei vivir soa. E logo estiven en traballos onde viaxaba por traballo e ti vas soa. E daquela, esta cousa que bloquea a xente de marchar soa, digamos que de algunha forma perdina por necesidade. Pero precisamente, se aquí marcho para o monte, vou soa. Vou para o teatro, vou soa. O cine non me gusta moito, pero así as pelis random que me gustan, que botan nos cantóns en outros cines alternativos, vou soa. Marcho de compras, vou soa. Digo, joder, quero ir a non sei onde, ver ali que hai un museo e non sei que cousas. E claro, a miña lectura é como aquí, cando vou, por exemplo, a unha exposición que hai na Coruña. Só que agora eu quero ir ver isto, pois eu que sei, ao País Vasco. Pois vou. Claro, eu vivo así. A min pareceme que está moi ben, pero nunca me parara a pensar en isto de, que transmites unha imaxe de persoa soa. Eu, perdón se ofendo a alguén, que a miña imaxe de persoa soa. E logo houve unha tendencia en TikTok onde os rapaces subían un vídeo onde unha persoa estaba soa, imagínate, comendo nun restaurante e poñía ali, Dios mío, como chorando, e eu digo, un día vou sair eu no TikTok. Un día vou sair eu nun TikTok, que estou eu aí toda contenta, pasando o ben, e un neno chorando porque estou soa, sabes? E si que, claro, a imaxe social é de que soa é pobriña,
Eu teño máis o de... Bueno, soa, porque sí, porque lle cadra, e porque polas circunstancias, porque me divorciei, xa son idades que é moi difícil, o que digo eu sempre, xa vas para vella, non estás tampouco para aguantar tonterías. Ai, sí, non, sí. Eu son moi de... Hai unha canción de Guadi Galego, que a min, eu non son moi melómana, pero hai cancións que maravillosas, que di: se ti queres vir ti vente, eu voume a divertir. E a min pareceme moi guai, sabes? Quero dicir, daquela, eu son moi de, eu xa vou, queres vir? Vente. Non queres vir? Queda. Sí, claro, ao mellor eso fomenta máis ese estar soa, porque eu sí que me dei conta que as dinámicas estas tóxicas levan moito a... iba de boa gana alí, pero claro, non teño con quen ir, e outra persoa di... bueno, pois non sei, e tal... Porque tampouco parece que non podes dicirlle a alguén ben, por que non facemos isto? Isto está feo, porque é de intensita. Eu provei a xogar a iso de gustaríame, e non sai ben. Non sei exactamente, eu non sei xogar, eu sei vivir. E ás veces miras atrás e dis, pois non sei eu que puiden facer naquela ocasión para que funcionase, pero... eu son moi... se ti queres vir, ti vente, eu voume a divertir. E a bofé que me divirto, porque eu son unha persoa moi alegre, teño como un motor, tío, teño como un motor. E teño épocas moi malas, que, joder, que veño de pasar unha depresión e todo, pero iso pasalle a calquera, non? Tamén podes partir unha perna, espero que non me pase. Pero eu son a divertida, joder, claro, eu xa me vou a divertir sempre. E teño ese punto tan introspectivo que unha soidade encontro, non sei, diversión auténtica. E ríome moitísimo eu soa, das miñas ideas, e de... non sei... que me ofende un pouco que digan esa cousa, ai, pobriña, estás soa. Xa vos gustaría, xa lle gustaría a moita xente estar en tan boa compañía como estou eu soa. Que dicía meu avó, como mellor se está é só levándose ben, e eu lévome moi ben comigo. Non, vexo xente por aí que está acompañada, que xa lles gustaría estar tan ben acompañadas como estou eu soa. Ai, de verdade,